Bueno, pois non sei se estamos todos polo vento noroeste que chega por Ferrol, que pode ser. A nosa experiencia é a inversa. Nos xa sabíamos máis ou menos polos libros como era isto, non? Como funcionaba. Mais ou menos, non era a experiencia práctica, pero intuíamos como era. Pero velo de cerca, ao natural, non? Como di Javier Caraje, velo así perto de nós, non solamente non nos acomodou, senón que quizáis nos achegou a posicións máis radicais das que tiñamos antes de estar no goberno municipal. Digo, non entendo moitas veces como a xente non, parece que se acomoda e... Pois nos seremos rariños en Ferrol, pero por mi madre, vamos, parece complicado, porque realmente os ves de verdade, se ve, vamos, isto que vos digo eu, na empresa de auga o tenían clarísimo, que nos están dicindo, non, o precio de auga é mercado, e hai que gañar pasta, pero como va a gañar pasta este buen uso del agua? Porque está de coña en Galicia. Non, entón, precio, pois entón teñen que darnos a concesión hasta non sei onde, claro. Eu lle dixen ao alcalde de Metao, le retiramos la concesión, vamos, municipalizamos la empresa, claro, obviamente o PSOE está en Ferrol, está delegado, son Paserto, non me coñece que é unha fonte de financiación, a mí me van a deter un día de financiación do Partido Socialista, non vai a facer eso, pero estes son os termos. Fan un negocio en todo. Mira, temos dúas palabras, son as 9, esperamos con esas dúas palabras, con Roy Cabanas. Bueno, como ben sabes, Esquerda Unida non ten representación no Concello de Vigo, na actualidade, non? Eu considero que, por menos de conflito, antes do militar, que saiu un pouco que se facía, houve unha aportación valiosa a a política da cidade e incluso fora do Concello, non? Pois foi a organización das protestas en contra dos pecheos, en contra do peixón fixo un traballo moi bo tamén. Ahora está facendo Antonio en relación a depuradora, por non dicir campañas como a Constitución Europea, 65 horas, etc. Vamos, eu considero que aportamos que para os traballadores son bastante máis útiles que os que están no Concello, non? Pero aquí todos compartimos a idea de que ter representación no Concello é desexable, porque é unha tribuna, porque son maiores recursos e porque pasas a xestionar, etc. Tamén somos conscientes da dificultade pola mentalidade imperante que hai o individualismo absoluto, porque vas cualquiera sitio está tomando xa ten grupos políticos cando te chegas por ali, etc. Entón, ti participaste en un proceso en que unha forza se emplegarse por poderes fácticos, unha forza política, pois chega ao Concello dunha gran cidade de Galicia. Eu supoño que non hai unhas recetas máxicas, non hai unhas recetas máxicas que aquí nos vai a descubrir, pero tal vez sí que, como ao fin e ao cabo vimos no mesmo país, hai unha serie de factores comuns, igual nos podes ilustrar un pouco ou apuntar unhas claves que te parecen interesantes. A reflexión que faz é moi bonita, eu creo que é moi interesante. Cando nos chegamos a Ferrol, que hai que estar todo para volver a Ferrol, eu vivía, como sabedes, en Compostela, en Madrid, e por aí adiante, volví a miña cidade porque quería volver, efectivamente. Éramos 3 persoas. Eu, cando cheguei a Ferrol, foi despois da ruptura con Esquerda... Como se chamamos a Esquerda de Galicia, non? Con Gelú, non había nada, vos lo xuro, nada, Tiñamos unha sede que, a porta pechada. Nos puxemos a traballar 3 persoas, pero nos tomamos a cousa en serio. A política municipal require de 2 cousas. Primeiro, dunha identidade propia, require unha cara. Isto é terrible, non é por personalismo, non entendades como eso, non que a ciudadanía necesita identificar o proxecto nunha cara, alguén que, aí está, Izquierda Unida, non, que as veces se parece pesado de Izquierda Unida, aí está, pois unha imaxe. Segundo, require tenacidade. Eu, ás veces me digo aos meus compañeros e compañeras que veño do estajanovismo, un pouco si que debo de vir, pero require que non nos derrumbemos ante nada e que fagamos política municipal como se estiveramos no Concello. Nos íbamos, é moitísimo traballo, nos íbamos a todos os plenos municipais, a todos, os ordinarios, os extraordinarios, como se fóramos, nos trataban a mí como a mesa monóa,
e chila, bueno, está toda, aí ven esta chiflada de... Nos trataban como, vamos, lo último, pero íbamos de maneira permanente. Facíamos traballo municipal estando fora, quero decir, presentábamos mocións e montábamos tanganas, se non nos deixaban discutir as mocións, como se quedamos dentro. Eu recordo que o bloque lle montamos unha cacerolada que se asustaron, porque nos o que queríamos era visualizar, non nos importaba un pleno a moción, eu digo claramente, era unha moción, a mesma acordo perfectamente sobre a sanidade pública, e nos importaba un pleno que discutir a moción, o que queríamos era a foto con unha cacerolada, porque iban a decir, Esquerra Unida montou un tangay con fuego, xa conseguimos o que tal. E despois todo o noso discurso estaba diariamente nos problemas da xente. Por iso digo que ten que ser moi tenaz, e estar diariamente en o pleno, é dicir, ainda que sexa unha pandilla de as veces de meapilas, eu sei que os concelleiros e concelleiras a veces se creen que son, non sei, vamos, eu digo lores tamén, non? Porque me contan de todos os sitios, eu sei moitas cousas, hai que ter agallas, estar ali, ir ali coa pancarta, non cortarse un duro, e seguir nunha acción, non? De planificar. Se é así se pode conseguir. Vos digo sinceramente, de verdade, é dicir, unha acción planificada, constante, permanente, e con unha, eso sí, requiere certa presencia, que identifiquen, pues sí, fíjate, esta chica, a rapaza de Esquerra Unida, ainda que non se vea un nome, o rapaz de Esquerra Unida, saben que estamos aí. Isto está funcionando, é dicir, vos vedes exemplos tamén aquí, nos pasou en varios municipios, Cambre fixo o mesmo. Cambre non tenemos representación municipal, os compañeros e compañeras se puxeron igual. Bum, iban aos plenos, aquí non sei cando é o pleno ordinario, non sei, nos somos xogos ao final de mes, pois nos proponíamos como todos os plenos ordinarios tal, en a medida do posible levar alguna moción. Eu sempre le digo a xente, o traballo que facemos nos, enviámoslo, as mocións ou que seña, presentalas e ir ali ao pleno, dar a roda de prensa no pleno. Non quedarnos na sede, non, vamos, onde se cuece a política municipal? No concello, al concello. Si, de verdade, e eu digo, estamos a 2 anos vista dunhas eleccións, eu estou moi decepcionada polo que nos pasou, porque nos botaron do goberno, moitas cousas, e eu sei que nos vamos a sair moi perxudicados desta historia, pero convido a que todas falades isto, porque funciona, está clarísimo que funciona. O que pasa é que é moi duro, porque os medios de comunicación, como sabedes, son como son. Tamén é certo que, se temos certa constancia, se ve que están obrigados a darnos cobertura, é como unha cadena todo, non? Unha espiral, as veces sin salida, pero sí que é certo, non? E a verdade é que non somente en Cambre temos moitísimos exemplos nos que pasou dese modo. O que pasa é que temos que facer, nos teñen que ver, e montar tangais. Nos, cando foi o do cabalo de Franco, non, que nos sacou hasta o público con unha página entera, e nos, a proposta que facíamos era unha moción para continuar co traballo que fixemos nos de recuperación da memoria histórica, de retirada de símbolos fascistas e tal, pero nos planificamos, no grupo municipal dixemos, que temos que facer? Crear a noticia. Que vamos a decir? Unha burrada gorda para que faga eco, o fixemos así, Cal foi a burrada gorda? Os traballadores da Bazán sempre decían, o que hai que facer o burro e o cabalo é fundilo, porque o fixemos nos aquí, non? E non sabíamos, parece de coña, pero nos o fixemos conscientemente, dimos a ruta de prensa, presentamos a moción, todo moi bonito, pero no momento final dixemos, bueno, e ademais temos unha proposta nesta cidade, e que as 7 toneladas de metal, non? Que foron feitas polos traballadores e traballadoras represaliados do franquismo, nos queremos que se funda e ademais que se faga un concurso público cos agricultores deste país para facer unha peza homenaxe para as mulleres que loitaron contra o franquismo. Nos dedicou o público unha página entera.